Bueno, pois moitas gracias. Nada máis por hoxe. Reflexións, curiosidades, confusións e os nosos nomes ocuparon o noso tempo. Nos vemos nunha semana. Gracias pola súa atención e que teñen unha boa semana. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Estou empapada, pero non puiden deixar de mollar os pés para arrincar da terra o seu froito branco. Aínda que a auga da chuvia subía polos pés e facía dos cabelos cóbregas de auga doce. Ese breve momento en que me fago a auga e devoro os froitos vivos pode ser a felicidade de amarvos e percorrer distancias infinitas para darvos calor. Non me importan estes pés mollados, nin a terra nas mans, nin degolar as follas que lle deron vida a este tubérculo. Impórtanme eses ollos en que bebo silencio, co que parar o mundo neste instante, e sentarme no chan sen palabras que o expliquen. Hola, bons días. Que reconfortante é facer unha paréntese ás veces nesta vorásime bulideira na que andamos metidos para escoitar palabras sosegadas, profundas. Un momento no que pechar os ollos e deixar ir a mente, mentre retumba o eco da poesía ata murcharse. Bueno, hoxe, Marta da Costa leunos Estou empapada, do seu último libro En Atalaya Aberta. Principiamos a nosa andaina coa compañía habitual. Bos días, María José. Hola, bos días. Bos días, Juan. Hola, que tal, bos días. Bos días, Carlos. Hola, bo día. Bueno, por certo, Carlos Meixo quere facernos unha sugerinte invitación sobre un gran acontecemento fotográfico. Pois, efectivamente, vamos facer unha pequena recomendación e por unha sencilla razón, e é que non poderíamos deixar de facer, aínda que fose, como vai a ser brevemente, un comentario sobre o salientável acontecemento cultural que estes días se celebra en Vigo. Estámonos a referir á 9ª Foto Bienal. Como cada 2 anos, Vigo convértese nun gran centro fotográfico no que se dan cita algúns dos mellores fotógrafos do momento e se recuperan vellos traballos esquecidos. Se na edición anterior puidemos asombrarnos coa obra de Virxilio Viéitez, nesta podemos admirar parte do importante arquivo de José María Masó, deixarnos abrallar polo fotoxornalismo directo e acusador de Gilles Pérez, de James Nashway, ou dos fotógrafos que colgan na sección Terras Esgazadas, ou mesmo pola denuncia social de Jean-François Joly, recrearnos nas innovadoras propostas de seccións como Vigovisións, Identidades ou Novas Creacións. En fin, un mundo de imaxes que non se debe deixar de contemplar. As diversas exposicións están abertas de luns a venres de 18 a 21 a 30,
os sábados de 11 a 14, de 18 a 21 a 30 e os domingos e festivos de 11 a 14 horas. Os edificios que as acollen son os que seguen: na Casa das Artes, na esquina de Policarpo Sanz e a Rúa Reconquista, albergase a exposición central e as seccións Vigovisións, Identidades e Novas Creacións. Na sala de exposicións do Centro Cultural de Caixa Nova, no edificio García Barbón, atópase o arquivo de José María Masó. No Centro Cultural da Fundación Caixa Galicia, Policarpo Sanz, esquina Velázquez Moreno, a exposición Náufragos da Cidade. Nos locais do Colexio de Arquitectos, na Rúa Uruguai, a sección A Outra Metade. Mentres, a Casa Galega da Cultura, na Praza da Constitución, acolle a sección Terras Esgazadas, e na Sala de Peirao reúnese os cadernos de viaxe de Antoine D'Ágata. Non podemos deixar de manifestar o agradecemento dos que facemos a Gabela do Guillade, e de seguro que o de moitos afeccionados á fotografía e amantes da creatividade e da acción cultural, a Xosé Loi Suárez Canal e Manuel Sendón, que dende 1982 teñen convertido a cidade de Vigo nun dos centros mundiais da fotografía. Que dure. Interesante, sí señor. Bueno, no itinerario que esta Gabela ten pensado recorrer hoxe, pois iremos acompañados dun membro do bien que xa coñecen os nosos ointes. Trátase de Fernando Lahuerta, biólogo, profesor de biología no IES Valmiñor de Nigrán. Bos días, Fernando. Hola, bos días. Bueno, andas embarcado nun interesante proxecto cun nome inglés que para os que somos de francés casi non nos atrevemos a pronunciar. Como se chama e que significa? Bueno, o proxecto ten un nome efectivamente inglés, chamase Coastwatch. Se o traduxéramos literal, pois watch é mirar e coast é costa, o sea que sería algo así como ollar a costa ou mirar a costa, ¿no? E de feito o proxecto consiste en eso, en pasear, e a medida que paseamos pola costa, pois mirar que hai, ¿no? Mira, Fernando, como naceu o proxecto este? Porque, bueno, nos temos entendido máis ou menos, e non sabemos demasiado, que foi unha iniciativa dunha asociación irlandesa ou algo así, verdad? Si, o proxecto naceu a finais dos anos 80, 89, 88, no seo do Trinity College, en Dublín. Nace como unha preocupación, pois, polo uso do litoral e polo desenvolvemento do litoral, ¿no? Desde aí, de Irlanda, pois, entre congresos científicos e amigos e coñecidos, pois foi saltando e estendéndose dun país a outro ata, pois, a actualidade. E cando se realizou o primeiro estudio así a grande escala? Depende de onde poñamos a grande escala. Si pensamos a grande escala en España, pois no 93, 94 é a primeira vez que participan, pois, prácticamente todas as comunidades autónomas do litoral. Si pensamos en Europa, pois hai que poñelo un pouco antes, no 90, ¿no? Pero vamos, o proxecto se consolida así a nivel europeo entre o 90 e 93. Falamos do proxecto, en que consiste? O proxecto consiste en recorrer, buscar un grupo de personas que queran recorrer medio kilómetro de costa e pasear ese medio kilómetro de costa, e mentras pasean, pois observar o que se atopan, ¿no? Unha vez que rematan o paseo, se sentan e con a axuda dunha enquisa, pois a cubren, donde van respostando a distintas preguntas sobre o que estuveron mirando no seu paseo anterior, ¿no? Esta participación básica, bueno, pois despois se vai sumando pouco a pouco, moitos grupos de xente que van recorrendo, pois, medio kilómetro, ata chegar, pois, en Galicia, que normalmente se percorren alrededor de 200 kilómetros ou 300 e pico kilómetros por ano, ¿no? E como organizades dentro do Valmiñor xa a observación, a toma de datos, e quen participa na observación e na toma de datos? No Valmiñor a participación se organiza en base ao seminario, ao Departamento de Bioloxía e Xeoloxía do IES de Escolas Proval, en torno a máis a profesora Araceli, e en parte e tamén alrededor do departamento do IES Valmiñor, alrededor de min, ¿no? Os dous somos desde o ano 93, pois que nes ano a ano pois estamos participando e coordinando un pouco o desenvolvemento do proxecto. Despois
participan grupos de alumnos destes dous centros, e tamén uns anos outros anos outro, pois participa tamén máis xente que percorre o litoral, no? Nos últimos anos, por exemplo, frecuente a participación do Instituto da Escola Ángel da Guarda, que percorre pois algunha zona de Bayona. Algún ano pois ten participado o Instituto de Beade de Vigo, hubo un ano que participou o Instituto de Bayona, porque a participación é voluntaria, é dicir, tanto mérito personal ten participar como non participar. Entonces, bueno, pues hai quen se vai sumando e se desenganchando, ¿no? Moi ben, imos facer entonces unha breve paréntese, porque María Xosé na súa sección, o recuncho dos nomes, tamén vai tocar o tema da costa. Comentaramos nomes de cabos, illas. O recuncho dos nomes. Bo día a todos os ointes. A observación e o estudio do noso litoral a través dos nomes dos accidentes costeiros é o obxectivo deste programa número 12 da Gabela. Desde este espacio dedicado á toponimia facemos tamén unha chamada de atención para a protección da costa, sen dúbida unha das nosas fontes de recursos máis preciada. E comenzamos tamén a nosa andaina por un deses puntos negros máis vergoñentos en materia medioambiental. Xa sabedes que me estou a referir a Cabo Silleiro. O nome de Silleiro xa o recolleu Martín Sarmiento na súa viaxe a Galicia de 1745, onde ademais recollía a variante Cilleiro, quizáis porque pensase que era produto do seseo da zona. Gerardo Sacau di que a súa orixe estaría na voz silla, procedente do latín sella, que é unha contracción do diminutivo sédula, derivada a súa vez do verbo latino sedeo, sentarse. A esa forma latina sella engádeselle o sufixo eiro, en clara referencia, segundo o citado autor, á semellanza do promontorio cunha cadeira, cunha silla, relación que ao noso parecer consideramos moi forzada. Moralejo Laso, pola contra, emparenta cos nomes de Silleda ou Sillosa, construídos agora xunto con Silleiro sobre a palabra galo-romana sil-sillis, co significado de óxido de ferro de cor ocre. Etimoloxía que xa compartimos máis ca anterior é da que Fernando Cabeza Quiles engade tamén o significado de lugar abondoso en prixel silvestre, chamado tamén prixel do mar, planta moi frecuente aínda hoxe entre as pedras do lugar e que se tinxe ás veces dunha especie de lique curiosamente de cor ocre. De Cabo Silleiro imos ao Monte do Boi. Aínda que o poida parecer, nada ten que ver a palabra co vos bovis latino, a pesar de que no escudo de Bayona apareza o boi, mostra clara da etimoloxía popular. Na base do topónimo están de acordo moitos autores ao referirse a unha posible base preindoeuropea de valor oronímico, rocha ou elevación rochosa, común ademais a outros lugares de Galicia, como o famoso boi morto, da provincia da Coruña, que, máis ca un boi morto, reproduce unha tautoloxía ou unha repetición da palabra pedra. A alusión de Monte do Boi como Monte Real débese á Carta Pobra de 1497 dos Reis Católicos, polo que ordenan os veciños de Bayona instalarse no interior da fortaleza de Monte de Boi, que xa por aquela confundían os monarcas católicos nos documentos como Monte de Buei, para así poder defendela mellor dos ataques de que era obxecto. A nosa opinión sobre as dúas denominacións é sin dúbida favorable a formada pola evolución espontánea dos seus habitantes. Dicimos, pois, Monte do Boi e non a imposta como pretenciosa polo poder imperial castelán. Desde este Monte do Boi, xusto ao frente, observamos majestuosas as Illas Estelas e Monteferro, que é o noso obxectivo a seguir. Das Illas Estelas, algún autor quere ver o refuxio dos Herminios, pobo supostamente céltico que, procedente da Serra de Estrela en Portugal, se verían acosados por Xulio César por non querer aceptar a súa colonización, teoría que nos aparece moi atrevida e tinxida de fantasía.
O nome de estela e non estrela, que son cousas distintas, é un termo mariño no que Gerardo Sacau quere ver unha pegada ou sinal de terra que o mariñeiro lle lembra como a producida pola esteira ou rastro que deixa atrás de sí unha embarcación na auga. É o vello costume popular de metaforizar os montes ou saíntes pétreos coa forma caprichosa que o habitante lle suxire. Faino derivar neste aspecto do latín estela, co significado originario de pedra, fito, poste, e que logo evolucionou o significado que anotaba Sacau. Trátase da mesma raíz está, co significado de estar de pé, estar fixo, que atopamos tamén en Cabostai, por exemplo. As illas estelas fórmanas a estela de terra ou de dentro, a máis próxima a Monteferro, accesible na baixamar por unha pequena praia, e a estela de mar ou de fora, máis rochosa que a anterior. Quédanos Monteferro por aclarar as súas orixes etimolóxicas de acordo co percorrido que nos marcamos inicialmente e que, por cuestións de tempo, deixámolo para calquera outro día. É unha débeda pendente. Sen máis, despedímonos ata a próxima semana. Que teñan un bo día. Moi ben, pois retomamos entonces a conversa con Fernando. Fernando, falache antes dos centros que participaban. Como realizan a toma de datos e como se organiza esta observación? Bueno, a toma de datos se organiza a primeira gran marea despois do verán, en outono, e pois normalmente participan grupos de alumnos. Se divide según o que teñas, os alumnos que teñas, pois en grupos de 5, 6, 7 alumnos, sempre dirixidos por un profesor, e teñen unha zona asignada. Percorren esa zona asignada e despois recollen datos que os traspasan a unha enquisa despois. Pero que observan? Que observan? O que se observa son basicamente que está no litoral que non debería estar. Pues, basicamente o lixo. Si hai ou non hai restos de madeira, si hai ou non hai restos de vidro, de plástico, se contabilizan obxetos como poden ser envases de bebida, se fai unha análise química en augas que aflúen ao litoral, buscando pois a concentración de nitratos por si existe algún tipo de contaminación na auga, e en ocasións, dependendo dos cartos que poda haber, pois se pode facer incluso unha análise microbiolóxica da auga. Mira, xa que estamos así, como sempre, co tempo en riba, non deberíamos rematar sin que nos contaras un pouco os resultados deste ano e quizás o mellor dos anteriores, que o mellor foi unha evolución positiva ou negativa. Unha cousa máis tamén que me gustaría apuntar, isto como chega a xente que vive aquí? O sea, alguén se entera disto ou solo vos enterades no Instituto Valmiñor ou no Coswell? Empezando por atrás, como chega? Casi todos os anos, os informes a nivel de Galicia se publica en un libro que está editado pola Consellería de Pesca, e ese libro casi todos os anos lle é entregado aos concellos respectivos, con ruego de que se les entregue ao concellal de Medio Ambiente. A partir de aí descoñezo o destino dese libro, ¿no? En algunha ocasión, algún grupo de alumnos que teñen participado pois ten emitido algún informe que se publica na prensa ou que se publica no propio concello, ¿no? A nivel de resultados, en xeral os resultados, é dicir, hai bastante porquería, e ademais todos os anos se mantén esa porquería. É dicir, unha cousa curiosa pasa aquí igual que en Galicia, non hai grandes variacións de ano a ano, ¿no? Es decir, sempre se observa unha gran cantidad de latas de aceite de coche, moi importante. Supoño que en relación aos motores de pesca, ¿no? Pero aos motores de pesca, ¿no? Sí. Porque as latas de automóvil recóllense, non? E hai un servicio de, non? Sí. O que pasa que eu supoño que será para levar a gasolina aos motores e que despois se traen. Sí, incluso para facer para achicar agua dos barcos, utilízase as latas de coches. Hai muitísimo neumático, muitísimo. Para utilizar os flotadores ou non? Probablemente. Pero despois o que hai de forma espeluznante son envases. Es decir, os envases se contan, e envases de bebida nos últimos anos sale alrededor de 30 ou 40 envases de bebida por kilómetro. É dicir, que unha gran cantidad de envases, sea isto de vidro, de plástico ou de cartón. E no último ano que se fixo o estudio, o no ano no pasado, é dicir, porque este ainda se está facendo nestes momentos, a cantidad de envases que sale é descomunal.
totalmente descomunal. Salen 400 envases por kilómetro. Es decir, eso significa unha cantidad importante. Sí. Pero eso está claro que o tiramos nos individualmente, cada un que vai á praia. Sí, bueno, tendo aquí Cabo Silleiro al lado hai dous lugares, ¿no? Es decir, obviamente tiramos nos, pero eu recordo unha vez que había miles e miles de bastóns de limpiar as orellas, ¿no? E claro, non había miles e miles de personas limpiando as orellas na costa, ¿no? do bastón pero moitos, ¿no? da playa, ¿no? Entonces, claro, Cabo Silleiro está aí, parece que é unha fonte. Bueno, Fernando, como esta non nos fixo o que vai ser o estudio, ¿no? O que si podemos quedar é cando teñamos os resultados deste ano, vimos e falamos pormenorizadamente de todos estes datos. Hoxe nos queda máis tempo. Foi un auténtico placer estar con vostedes na compañía tamén de Fernando. Gracias por estar aquí e aos nosos ointes só lle decimos ata o próximo xoves. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves.